Nestos días cumprense 30 anos da Mostra do Encaixe de Camariñas. E na situación actual estamos obrigados a permanecer nas nosas casas e eu mando-vos este mensaje desde Madrid, desde a miña casa. Non podo vivir esta Mostra do Encaixe aí, pero de alguma maneira quero estar presente aportando o meu graniño de area. Nunca imaginei que viviría unha mostra do Encaixe nestas circunstancias, pero bueno, a vida ponnos nesta tesitura, ponnos a proba moitas veces, e aquí estamos para vivilo, para vivilo con confianza, con esperanza, e bueno, intentar sacar conclusións positivas a pesar de todo o que está ocurrindo. Pedíronme que contara un pouco cales son os meus recordos en torno á mostra e o Encaixe. Pois a verdade é que o Encaixe de Camariñas forma parte da miña vida desde ben pequena, porque recordo que a miña abuela sempre me contaba que a miña bisabuela, que tamén se chamaba Soledad, se dedicaba a comprar e vender Encaixe. E logo, cando era nena, sempre escuitaba todas as noites a miña abuela Inés palillando. Ese sonido era inconfundible, non? O sonido dos palillos sonando uns contra os outros era un sonido, a verdade, que moi bonito. E bueno, palillaba a miña abuela e en realidad palillaban todas as abuelas que eu conocía do barrio, as abuelas e moitas das nais, non? Que dedicaban moito tempo a facer o labor, así se decía, facer o labor. Anos máis tarde, sendo nena aínda, participei na Mostra do Encaixe de forma directa, sendo unha palilleira máis, porque foi a través dos talleres que organizaba o Concello. Logo, tamén como gaiteira, toquei na mostra, tamén como visitante, disfrutei da mostra, e fai pouco, ben 2 anos, participei na mostra como cantante. E bueno, é un dos momentos máis bonitos que recordo, non? Un momento emocionante, ilusionante, que compartín con persoas que ahora mesmo non están, pero bueno, sí que permanecen de alguma maneira entre nós, por lo menos en min, non? E bueno, hoxe, a pesar de todo o que nos rodea, quero estar presente de alguma maneira a través de un mensaje de confianza, de esperanza, e con un detalle, unha dedicatoria cultural, non? Unha dedicatoria ás mulleres de Camariñas, de todos os povos de Camariñas, as mulleres de Camelle, de Arou, de Sabiña, de Santa Mariña, de Ponte do Porto. A todas estas mulleres, unha poesía que en Cantares Gallegos lle dedica a Rosalía de Castro as camariñanas. E di: as de Camariñas visten cal rapaciñas gaiteiras, saias de vivos colores, polo pescozo da perna, lucindo o negro zapato enriba da branca media. Chambras feitas de 1000 raias, azuladas e vermellas, con guarnicións que lle caen sobre a rumbosa cadeira. Para tocar o pandeiro non hai como tales nenas, que son as camariñanas feitas de sal e canela. E para finalizar, quero dedicarvos a todos a canción que é o noso símbolo, con un mensaje pola miña parte de forza. Mándovos toda a forza e todo o cariño, esperando que o ano que ven poda estar aí presente con vos, celebrando o 31 aniversario da Mostra do Encaixe de Camariñas. Por iso, vou a cantar a canción de Camariñas. O pasar por
As nenas de Camariñas quedan no río, quedan lavando. As nenas de Camariñas quedan no río, quedan lavando. Camariñas, Camariñas, xa me vou camariñando. Camariñas, Camariñas, xa me vou camariñando. Por unha de Camariñas vivo no mundo, vivo penando. Por unha de Camariñas vivo no mundo, vivo penando. Camariñas, Camariñas.